Por todo son presentou unha nova edición da Semana Santa. O acto tivo lugar na Iglesia Parroquial de San Vicente de Noale foi presentado polo párroco Don Ramón e o alcalde do municipio Luis Soujo. O municipio de Porto do Son volverá a vivir este ano unha Semana Santa de gran calibre. Así o fixeron saber no acto de presentación Raúl Alfonso González, que estivo acompañado polos sacerdotes don José Ramón, Jorge Mosquera e don Antonio Vilabrión, así como polo irmán maior da confraría de Paixón, don Juan Pérez Pouso, o alcalde Luis Soujo Pouso e o concelleiro José Manuel Pouso de An. Algúns de Ourense somos tamén un pouco de Porto do Son, dende fai moitos anos, tantos como dende o ano 92, 93, que entraba no seminario menor, pois todos os veráns, algúns días, pasei por Porto do Son, aquí na Galera. Tamén é un orgullo poder estar hoxe aquí, nesta igrexa de Porto do Son, axudándovos, dándonos a todos a poder vivir e celebrar un pouco mellor a Semana Santa deste ano. Pérez Pouso falou tamén sobre a celebración especial que se vai a vivir este ano en Porto do Son, xa que a súa confraría cumple nada máis e nada menos que 15 anos. Este ano celebramos o noso 15º aniversario. Como homenaxe por este aniversario, a imaxe da Virxen da Soedade é a elegida, como estuveste desvendo, como cartel deste ano e preside este acto. Temos presidindo este acto tres imaxes de referencia da nosa Semana Santa. A Virxen da Soedade que a preside e por ela foi elexido o color negro como hábito do cofrade por simbolizar ese color a penitencia e a soedade. Tamén temos o Nazareno do Paso, cuyo rostro é a imaxe elegida para a nosa insignia e medalla, estando representada en esta imaxe a denominación da cofradía, la pasión de nuestro Señor. Pola súa banda, o alcalde Luis Soujo salientou que levar 15 anos de forma consecutiva celebrando a Semana Santa e medrando continuamente non é doado sen a colaboración e o traballo conxunto. Síntome inmensamente orgulloso, porque un ano máis Porto do Son está novamente ás portas de dar comezo a Semana Santa. Pero máis orgulloso me sinto de que, como ben decía o irmán maior, pois xa van alá 15 anos e conseguir que un acto cultural como este pois que se vai celebrando ininterrumpidamente durante 15 anos non é doado. Isto é porque tuvo que haber moita dedicación, moitísimo esforzo, innovación e colaboración. Colaboración que é moi importante, porque, como ben decía o irmán maior, se non hai colaboración, isto é moi difícil, non? Para que, con esta colaboración de todos, pois conseguimos que estas actividades culturales pois perduren no tempo, se consoliden, que seamos un referente e tamén que seamos pois singulares, non? Por último, o párroco da localidade, don Ramón, aproveitou a ocasión para sinalar que se trata dun evento social, pero que a Semana Santa supón un achegamento a Deus. A Semana Santa pode ser e é un acto social. A Semana Santa pode ser un momento lúdico de disfrute, pero por encima de todo eso é o encontro con Cristo, o encontro con Dios que nos salva. Deixónolo el moi claro, e se cadra este ano temos que plantearnos vivir a Semana Santa como ese encontro con Dios. Non digo encontro definitivo, pero sí ese encontro con Dios.